Ben, eu teño un proxecto, teño unha curta, teño un curso, teño a convocatoria, teño un casting, teño... nada. Entón, collome polos pelos para meterme na auga e dixo: como non aprendas a nadar, vouche ter que salvar a vida outra vez. E sabes que? Non me apetece. Pedro, sinto, dixenche todo o que tiñas que ser. A tomar polo cu. Pedro, eu non sei. Quén está detrás da empresa, Paco? A titularidade pertence a unha serie de sociedades. Quén está detrás das sociedades, Paco? Os Matalobos. Salveiche o taller e ades directo á bancarrota. On the ground, you in midair. La R es la 21ª letra del abecedario español y 18ª en el orden internacional latino. ¡En círculo! ¡Armas arriba! ¡Casilla! ¡Un, dos, un, dos! ¡Venga! ¡Un, dos, un! Pero Carmela, no la vamos a estar protegiendo toda la vida. Cuando tú y yo faltemos, ¿qué? ¡Las máscaras! Pues no sé a qué espera. Si adiante y a miña visita fue para arranxar este asunto antes posible, así que faga o favor. En canto a súa filla, as notas non lle dan para pedir beca. Ascending the clouds. A ver que novo veleno va a soltar por esa boca para contaminar unha vez máis a pureza desta sala de alisado. Ti mesmo dixeches, para que sigamos facendo recibimentos con bombóns aos xefes. E dalle cos bombóns! Que terá que ver unha cousa coa outra? Igual o seguinte ti. Eu son unha institución nesta empresa. Vengo de hablar con el señor Mackenzie. Y lo acaecido hoy resulta realmente intolerable. El auxiliar médico tenía hasta dos mordiscos de alguno de ustedes. Supoño que le interesa saber cuál es el problema. No hay problema, Silverio, no hay problema. Lina y ti sodes como la familia. Entón, durante a distribución, pódese manipular o produto. Un momentiño, eu só quero facer un artigo documentado e rigoroso. Supónse que os supermercados chegan en perfectas condicións. Entón? Máis de 20 kilómetros sepáranos da estación dos Camiños de Ferro do Norte do noso amigo Camilo. Apláudeme. Roberto Leal, 651106371. Gracias.